do Apóstolo. Esta noite temos o espectáculo que tanto nos gusta aos galegos, non? Os fogos do Apóstolo. Entón, ímolo celebrar como se merece, dándolle un fortísimo aplauso aos nosos cociñeiros, Merchi Rodal e Julio Mato. Imos cociñar algo bo por este día. Que tal? Festa! Hoxe festa! Pero ti, que pasa? Que ahora ves os viernes todos, ou que? Que ben, que ben. Por que que ben, será? que ben. Por que será? Que ben, moi ben, cañotas, moi ben. Sigue así. Ai, que ben, que tal, Merchi, que Moi tal ben. a semana? Supoño que traballando moitísimo. Pero con moitas ganas de festa hoxe. A semana pasada, perdiches. Pode ser, non me lembro xa. Se la vi. Foi fai moitos días, non Lembro me meu. lembro. Entón, supoño que tens que vir con ansia de venganza. Sí, efectivamente, con moita ansia. Pois ímolo ver, Xulio, ti que tal? Eu estou moi tranquilo. Porque como moito empato. El... Que queridillo. Bueno, pois... No, moi ben, moi contento, moi contento, moi contento. Teredes algo Desexando fest- facer sobremesas. Espero que sea algo festeiro. Hombre, Sí, si hai sí. azúcar por todos os lados, vai ser Pois festeiro. imos ver que nos pide Fifi, de Caldas de Reis. A ver se é ou non é. Ola, son Fifi, veño de Caldas e gústame moito os postres con ovo. Temporada xúntome con moitos ovos. Entonces o que máis suelo facer suele ser o flan. Fago a miña maneira, con normal de vainilla, café, uso de castaña. Fago a mezcla, meto no forno a baño María 45 minutos, está moi bom. Agora quero ver con que me sorprenden estes dous cociñeiros. Saludar a toda a miña asociación, as miñas amigas e ao meu fillo e a súa parella, que son as cousas que máis quero. Ya está. Mira, non está. Moi ben, Fifi. Pídennos sobremesa con ovos, Fifi. Feito. Está moi ben, porque sobremesas con ovos e a noite fogos. As sobremesas con Joa, ovos a que son se lle moi ocurriría ese festeiras. eslogan? Non sei a que se lle ocurriría, pero Non sei. alguén moi listo. Sí, sí. É moi simpático. Barra Moi simpático. Bueno. Pero eu penso que está ben tirado porque, mira, unha sobremesa nun día como hoxe, nunha fin de semana como a que se nos Hombre, presenta, está moi ben. Que noite esta, Como nos gusta esta. Entón, que vas facer ti para que a xente faga na casa unha sobremesa boa polo Día do Apóstolo? Pois penso que vou sorprender a Cici. Porque ela di que fai moito flan. Entón vou facer un flan patissier. Potissier. O flan patissier, igual non che sona, pero é moi famoso nas boulangeries As boulangeries. de París, de Ulala. Francia en xeral. Que é un flan, vale? Que diferencia ten co que facemos habitualmente? Non ten caramelo, non se fai o baño de María, Pois non ten caramelo. eleva unha base, pero vámoslo solucionar, non te preocupes. Ah. Eleva unha base que pode ser o ben masa cremada ou masa follada. Ah, vale. Neste caso vamos a utilizar unha cremada, como as tortas de queixo. Sabes? Pois leva unha base, despois metemos o recheo que se medio coce primeiro nunha pota. É un pouco diferente, pero os ingredientes son os mesmos. Sustituyes o caramelo pola masa Torcícheme follada. morro, sí, antes de empezar. Non estaba pensando. Un Ah. pouco porque me dixeches, non hai caramelo. Dixen, xa lle está quitando a gracia ao No, porque flan. vamos a facer unha salsa de tofe despois. Pero estes franceses... Estes franceses son... Uf, au revoir. Bueno, moi ben. Vou dar un voto de confianza. Sí, home, sí, xa verás que rico queda, Na casa tamén, Merchi. Bueno, vouche contar. Na miña casa, cando estaban todavía os meus abuelos, o pastel que era cando realmente había unha festa era o soufflé. O Eu soufflé. solo provei soufflé na casa da miña abuela. E mes era como algo que probabas moi pouquiño, porque leva Claro, alcohol. claro. Porque este vai con ron e vai con anís. É unha sobremesa para un día de festa. Sí. Para unha noite como a de hoxe. Unha boa siesta. Non, para a noite de hoxe ideal. Leva moitos ovos e solo leva ovos, azúcar e un pouquiño de licor. Ti non notas no libro, eso? Sí, está no libro. Despois, O sea, xa que... hai que plantarlle lume. Mira, que cousa. É que eu nunca probei o soufflé. Non. Non, oí falar de soufflé, pero sonábame algo así de antes. E mira É que que- curiosidade que quero é eu que probar de o soufflé. Mira que ben. Entón, leva unha chea de ovos. Leva unha chave 8 ovos. Xa cumpre un pouco cos requisitos de Fifi, Sí. da nosa convidada. Moi ben, pois xa temos ganas de ver iso. Despois Sobremesa de prendelle festa, lume e a todo, despois, son sí, xa os sí, fogos, sí, os con lume. fogos. Claro, porque hoxe é noite de lume. Escoita, tempo real. Tempo real. O sea, é un postre que se fai unha sobremesa moi rápida. O Va, meu non, imos O intentalo. meu non. Moi O meu fai rápido. falta tempo, Imos intentalo. O meu leva tempo. Despois cho explico. Ves a arriscar? Queres Sí. perder? No, eu teño trampa. Eu teño unha trampita. Ai, maxia dos fogos. Eu empezo xa, que eu Pois mira, teño... Merchi polo que sexa ten ansia. Imos con Merchi. Tes medo que non se che faga, Merchi. Claro, é que é en tempo real, o sea, preciso o tempo de forno, entón. Por un lado, que fixen? Separar as 8 xemas
das 8 claras. Estou batendo as claras cun chisquiño de sal, nada máis. Despois baterei as xemas. A punto de neve. A punto de neve quero que collan moito volumen. E por outro lado, As xemas que vou bater con 8 ovos, azucre. recordamos, 8 ovos. 8 ovos. E o teu canto, 4. Cunha dúcia falas dúas sobremesas. A mitad das galiñas, Collemos unha dúcia, repartímola e foi así a cousa. 8 e 4. moi ben. Moi ben, pero Entón, tes aí amorodos tamén. Si, eso é que é simplemente para adornar un poquinho porque dixen eu, algo terei que facer mentes a sobremesa está no forno. E dixen, Moi vou a ben. montar un poquinho de nata e uns amorodos que sempre queda ben. Entón, nada, simplemente o tempo, sabedes, o tempo desta sobremesa é o tempo de facer subir as xemas, facer subir as claras e aromatizar cun pouquiño de anís e de ron. Que é o segredo tamén destas sobremesas, un pouco dedicarlle tempo, cariño, que é o que facían tamén as aboas. Claro, antes non había máquina. Eu recordo a miña tía, a miña nai e a miña abuela, claro, son moitos ovos para batir a man e normalmente facían máis dun soflé. Entón, elas eran capaces de bater, tanto coa dereita como coa esquerda, a mesma velocidade, e subindo aí, poñendo volume nos ovos, hasta que conseguían uns suflés preciosos. Mira, Eu vou facer o que poida. mira de onde lle ven a merchio da repostería, Xa lle ven da casa. Na casa que facíades esta sobremesa, facíades suflés. Solo se facía en Navidades. Non recordo exactamente cal dos días do Nadal se facía, pero solo era exclusivo para Nadal. Era Ahora, como que tamén- algo que... Claro, aquí ahora con estas máquinas non tardas nada, pero facelo na casa e a man, e despois de facer toda a comida do día, era algo... Non todos os días tes tempo para bater Claro, 8 a ovos, esta- montar 8 claro. xemas a man. Iso é así. Na casa, chamádenos 881 36 55 36. Contádenos se batedes que a dereita, que a esquerda, se facíades suflés, facíades flan. Que facedes cando tedes moito ovo? De sobremesas, ademais de tortillas. Que facedes? Chamádenos, xa sabedes que temos ademais 50 eurazos para gozar destes días que veñen aí de festa. Para gastalos nunha boa mariscada, por exemplo. Teño montadas xa as claras. Moi ben, isto xa está, As tampouco xemas foi son moito. 8 xemas, voulle botar 8 culleradas de azúcar. E o mesmo, a bater e a que collen volumen. 3, Está ben porque é sinxelo. 8, 8. 5, Moi ben. 7 e 8. E alá vou, a bater. Oviños da casa e a bater co azúcar. Imos con Xulio, pareceche, mentras Sí, montas? sí. Mire, compañeiro, Xulio. Bueno, non fixen nada, Estou esperando por ti porque quero que vexas ben todos os pasos. Mira, Que ven os fogos desde a casa? eu solo velos mitad deles só, desde a Quintana. Gústame velos desde a Sí, Quintana. eu tamén, eu vexos desde Porque no atrás. Obradoiro non se colle. Claro, eu voume por Por detrás. certo, xente que vai ao Obradoiro, cuidade moito desa praza que imos estarnos ali en fin de ano dando as badaladas. Eso, porque- 12 fuegos, 12 badaladas. Queremos ir dar as badaladas. Se podemos ir todos, mellor. Home, E montamos claro. ali unha boa foliada. Moito mellor. Seguimos con a nosa campaña. parrilla e criollos, vai a ver. Mira, aquí, Chícharos. ahora botelle chícharos, que tomamos un montón aí. Mira, leite, 1 litro de leite e botelle un chorrete de vainilla. Vale? O Leite, ideal, vainilla. unha vaina de vainilla aí e fusionar, vale? Neste caso non, tan pronto nos acabe de quecer, vamos a pagar. E mentres, mira, temos aquí maicena e azúcar, que isto tamén diferencia do noso flan, vale? Flan Moi ben. patissier, Mira, Patissier. e vámonos mesturar. Mesturamos a fariña e a maicena, así con cuidadiño para que nos quede Fariña, integrado. maicena. O fariña e non, aquí leite perdón, e vainilla. perdón, azúcar e maicena. Azúcar e azúcar e maicena. E tamén estou de benres. Sí, está... Xa estou festiva. Eu xa estou... xa non sei se estou dando as badaladas ou vendo os fuegos. Bueno, Ai, mira. tamén serías bo retransmitindo os fuegos. Sí, sí, sí. Fogos. É moi fácil. Pum, pum. No, eu non... Rir e vamos rir. Bueno, mira, isto que este... A ver, Movo así deixamos que porque- ferva. Sí, que chegue a ferver ou que este case a punto de ebullición, vale? Entón, mentres, por outro lado, 4 ovos. E se bota, non pode botar por fora ni nada, non pode subir. xa collen un recipiente así alto porque despois vamos a sacar para aquí e Imos ver. mira, xa ferve. É que xa me estaba Apagamos, dando a mí. Apagamos, xa está apagado, retirámoslo do lume e xa ferve. Entón agora deixaríamoslo aí infusionando un poquinho ca remiña de vainilla. Neste caso non fai falta porque xa aí botamos a vainilla. Ben. Bueno, mira, entón agora 4 ovos 4 ovos, temos aí o azúcar e a maicena. Aí temos o azúcar e a maicena mesturados. É importante mesturados porque un axuda ao outro a que non se fagan grumos, vale? E como é iso?
Me refiero ao azúcar, axuda a maicena. Estaba pensando nos ovos. No, no. Como estou? Mira, entón agora imos bater ben os ovos. Bueno, Non nos fai batemos falta os que teña ovos moito volumen, Simplemente que queden ben batidos. E mesturamos con... Eso, e iso, vamos non? botar aí tanto a fariña como a maicena. Pero de momento Botámoslo non así ten- todo de vez, Non ten moito E misterio. agora vamos mesturar ben, remexer ben, para evitar que nos faga ningún grumo. A isto Mira, poderías ainda que meter parezca que fai algún grumete, xa verás Sí. agora que rápido desaparecen. Que decías, perdón? A isto non lle poderías meter o batedor, non? Así, Home, o ideal é que non, iso. porque non queremos que monte, Simplemente é Vale. mesturar. Eu, como inexperta, fago preguntas que igual non teñen xeito. Que houve aquí un problema. pasou? Que pasou? Que se me desmontou un pouquiño a varilla. Pois xa está, mira, temos aquí outra. Mira, Non ves? pasou nada. Ahora está lisiña e non se ve ningún grumo, verdad? Non, está Entón, perfecto. vamos coller. Agarda un momento que quero que vexa a Fifi. Vale, Podes? pois veña, sí. Imos recibir con un forte aplauso a nosa convidada Fifi de Caldas de Reis. Ven por aquí. Hola. Qué guapa, Fifi. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Fifi Hola, o Julio, ¿qué Fifi? tal? Fifi ou Fifi? Como é? Fifi, É Fifi, que Fifi. chamoute Fifi e fixo Échame Fifi. dubidar. Digo, a ver No, se no. estou dicindo mal. Bueno, vouche facer un flan. Muy bien. Pero non un flan como os que estamos afeitos. Eu, de feito, ata onte non coñecía. É un flan patissier, se chama, vale? Unha receita francesa. Entón, cal é a diferencia? Non se fai o baño de María, non leva caramelo, e leva unha masa de masa crebada ou follada. Neste caso vamos a utilizar unha crebada, vale? Mira, aquí temos leite que está infusionando con vainilla. Oh, que ben cheira. Usei esencia de vainilla, non usei a ramiña, pero bueno, o ideal sería usar a ramiña. E aquí teño maicena, azúcar e 4 ovos. Moi Entón, ben. agora vamos a ir botando poquinho a pouco para que non nos calle demais. Que che parece? Botamos un pouquinho. Buenísimo. A Ten unha propósito. pintaza, ten unha pintaza. Recende moi ben, verdad? A vainilla moito. E moitísimo. despois isto vai ir ao forno a 200 graus durante 40 minutos. O sea, ten moito tempo de forno. Sí. O flan Sí, calquera pero xa vas a ver, porque este Pero vai por que? estar xa a Ten que medio facer a cociñar. masa ou por qué? Pois porque din así os que fan un flan patissier. Pero faise o baño de María ou non? No. De feito, isto ahora vamos... Mira, vamos a acabar de botar xa o leite, porque ahora xa nos vai callar. Cousa curiosa, É que é moi curioso, sí, mire. Flan con masa Mesturámolo follada. ben. Viádelo Vamos a mesturar ben. veces Isto na vai casa. volver á pota e outra vez ao lume, un par de minutiños, Moi bien. hasta que nos espese. Pintaza, Sí, Recende, queda, é recende. moi curioso, Moi 12 curioso. vai estar. Dociño vai estar. Sí, non ten moitísimo azúcar, Porque, mira, para todo isto leva 150 gramos de azúcar, só. Pois non, a verdade. Non é excesivamente Fifi, doce. Entón, mira, vimos- vamos polo lume. Imos Vamos a xunto a Merchi, a ver que Hombre, nos fai. Dios. Eu vou Claro. llegando e cando me espeses a vos aviso. Avísame, Moi vale? ben, Imos moi xunto a ben. Merchi. Hola, Merchi, ¿qué tal? ¿Qué tal? Moi ben, e ti? Moi ben, aquí vendo o que estás facendo, como todas as tardes. Moi ben. Cousas con ovo, con Son moito ovo admiradora querías. do programa. Que ben. Que ben. Pois eu por aquí teño, por un lado, 8 claras ben batidas. Por outro lado, 8 xemas con 8 culleradas de azúcar. Madre mía. Voulle A botar... tabla do 8. A tabla do 8, efectivamente. Un pouquiño de anís. E agora, xuntamos as claras coas xemas. Non Isto é leva máis importante, isto, non? Como mesturas veces. a Sí. clara coa xema, aí está o quiz, a man do Aí está, experto. efectivamente. Hai que ir pouco a pouco, como en 3 tandas, e intentando que todo ese volume que conseguimos o bater, que non o perdamos agora ao remexer. Claro, aí está. Non sei se oíches, Fifi, que este é o que facía a boa de Merchi. Sí, algo in. Ti tes así algún postre, algunha sobremesa que herdaras tamén, que facían na Bueno, tua miña casa? nai facía era repostera, entonces... Sí, Pero a mí o que mellor se me dá, xa vos lo digo, é o flan. Sí. Flan. Pois mira ti, viñeches bo día, que tens así, bueno, non é flan, pero o Bueno, Xulio unha sí. cousa parecida. Unha cousa parecida. Pois tens que anotar estas receitas e Sí, probar a home, facelas. hai que subir a mirar, entrar na... Sí. A Tela volta- no libro de Merchi que está aí. Efectivamente. Mira. Sí, porque esta era unha receita que lle tiña moito cariño, porque é unha Mira. receita que... Ai, que boa pintaza. Ah, pois hai que compralo, sí, señora, hombre. Para eso estamos Suflé aquí. con lume. Ai, moi bien. Bueno, temos Moi ben, batido moi e Os ben. agora... larpeiros, as Oh, que larpeiradas dos pintaza. larpeiros. Bueno, temos todo ben remexido. Xoqui Merchi. Na fonte esa que temos das empanadas, eles sempre facían así nesta fonte. Esta fonte tamén era Curiosa. boa, non? É a das empanadas, sabes, non? A empanada de bacalao, Hasta polo que menos. só me pode ser que estea no libro de voltas co prato, ou se non é unha moi parecida. sí, Unha está, está. empanada de grelos. Bueno, que lle puxen? Aí ten un pouquiño de manteiga e un manteiga. pouquiño de azúcar. Ajá, Verquemos, todo amoado para dentro. moi ben. Mira ti. Curiosísimo. E vai a ir ao forno 12 minutos a 180 grados. Pero, sí, 12 minutiños témolo.
Pero 12 minutos reais. 12 minutos Sí, reais. aquí Así todo que o hai que tiempo poñer... real. Compañeiras, hai que poñer aí o crono. Unha das cascas de ovo gardámolas para poñerlle aí no medio. Ah. Porque despois poñemoslle ron e cando saia do forno prendemos o ron e remexemos para que queime toda a parte de arriba. Ollo o dato, Estupendo, cousa ollo, curiosa. 12 Mirade na minutos a casa. 180 graus. Moi bien. É unha sobremesa de festa Pois para un sí, día de pois sí, festa. a E tanto. Abrimos o forno. Pois sí. Abre o forno, Fifi. A ver, Aí xa queda. está quentiño. Ahora necesitamos, Rocío, que nos dean eses 12 minutos 12 minutos que reais. empecen a contar. Xa. Contando, xa nos din, contando, sei que perfecto. E agora vou montar un pouco de nata e uns amorodos simplemente para decorar e para que sexa un pouco fresquiño. Que o teu. Pois sempre presta algo de fresco así para acompañar, non? Sí, a verdad Fifi, que sí. rato. Que tal? Teño Pois que moi- facer unha pregunta moi complicada. Bueno, Cal che pinta mellor? pois de momento teño que probar. Que queres que che diga? Que de momento non te teño que mollas. probar. No. Pois nada, vouche pedir que te sentes entón. Penses un pouco e a ver se despois Despois, estás máis clara a cousa. Moi ben. Un aplauso para Fifi. Ai, podemos falar de chocolate, de froitas ou de nata, pero quen de verdade goberna é o rei dos doces é outro. Onde hai un ovo, hai esperanza de crema, flan ou merengue. Se o pensamos con atención, o ovo está en todas as receitas. Nas natillas dando cremosidade, no biscoito levantando o ánimo literalmente, e no touciño do ceo, demostrando que o exceso de xema nunca foi un problema. E rime todo. E ollo, que hai máis? Ata hai moi pouco tempo, na repostería tradicional, era o ingrediente que había para achegar estrutura, humidade ou cor. O abo era, e segue sendo, como unha navalla suiza. Vale para todo. E hoxe, para festexar a súa existencia, aquí vos tremos dúas larpeiradas que vos recomendamos probar. Xa logo nos contaredes en @voltascoprato cal é a vosa favorita. Contádenos, que estamos moi atentos sempre nas nosas redes sociais ao que nos contades. Como estamos tamén atentos por este ollo daqui, o que está facendo Xulio Mato. Vide comigo. A ver, Xulio. Bueno, mira, creo que vexas, o primeiro de todo, creo que vexas a cremiña como quedou. Vale? Unha vez que botamos de volta a pota e deixámola ferver un par de minutiños. Espesou mira como moitísimo. Mira como espesa, vale? E iso tens que estar remexendo continuamente. Hai que estar remexendo como se fixéramos unha crema pasteleira. Para que non se vale? Para que non apegue. se nos agarre, vale? Mira, aquí no molde, como puden, quedou máis ou Encántame menos que chapuceiro. uses o molde de corazón cando veño eu. Sempre que vesti. Nos estrapallei o pincho outro día, non estaba Outro eu. día, pero porque faltaba un dos redondos. Pero ese no, xa había redondos e ese no. Ben, Encántame, Rocío? Xulio. Bueno, pues mira, masa cremada, entón que facemos? Poñémola aí, Hai que vamos picala. a pinchala. E iso porque se vai levar peso en riba. Claro, mira, isto, o curioso é que normalmente cando facemos un flan, que facemos? Unha, por suposto, non fervemos o ovo, nin o leite, nin nada, e facemos unha base de caramelo, Claro. que eu estou facendo aquí un, porque lle vai levar un poquinho porque me pasei ca auga. Vale, botei azúcar e un pouco de auga. Temos que facer un caramelo non moi oscuro para facer o tofe, porque o tofe xa sabes Ajá. que é caramelo que vamos a cortar con un poquinho de nata. que E rico. despois vámoslo a refriar aquí en este baño de María frío. Moi Vale, ben. entón vamos a pinchar, ben. E ora picas todo iso e botas Toda iso a por base, riba. isto vamos a botar por riba, temos o forno prequente a 250 graus, e despois unha vez que metamos, baixámoslo a 200, vale? 40 Moi minutos. Que isto, despois ten que Preguntei repousar. antes e non me contestaches. É que era a pregunta. Por que o pinchas? Para que non suba. Pero se vai levar peso? Pero igual, pero sube, pódese deformar. Ah, vale. Entón, desa maneira, sabemos que toda a base, non ves, aquí polos lados danos igual. Eu aí xa fallaba. Claro, pero se non pode subir de maneira diferente. Entón, vamos a meter un Vale. meneo a isto. Vámoslo botar con cuidadiño aquí. Moi ben, flan Espera, patissier, ulala. vouche facer participar un pouco. Sí, espera. dime, queres que te Mira, vaya colles a mirando? lengua, tes unha lengua aí? Sí, E axúdame ti aí, e vamos Ah. botando. linguas teño dúas. Sí. A que menos usas? Esta, a que menos usas? Porque Rocío non Total. cala, nunca cala. Bueno, estás ti con un bo tamén todos os días. Sí. Eu falo No, moitísimo. eu tamén son moi charlatán, Falo moitísimo, Mira, entón escollendo ahora traballo. xa vimos como non se usa unha lengua, e agora vamos a enseñar como se usa, mira. Espera, que se estou pensando non estou traballando, No, espera. pero mira, é moi doado, vas, hai que ir de arriba, A ver. sempre de arriba, para baixo, ves? Vamos de arriba, Mira para que baixo. ben. E o bo da lengua que é blanda polos dous lados, entón podemos rascar polos Moi dous ben, lados. mira Entón que- ahora, mira, para que se vexa, vamos así. Que diferencia.
A ver se dou virado ben. Moi ben. Mira ainda que sacaches. Sí, sí, sí. No, é que aquí iba media torta. Non se tira nada, señores. Mira, e o azucre, moi importante Non para remexer. facer un caramelo. Non remexer Bien. e sempre co lume a tope, se lle botamos un Sí, poquinho a tope. de E agua, vale? menear así podes. Ou Sí, non? sí, sí, así podemos, de feito, se a veces vemos que cristaliza polos lados, que non é o caso, podémoslo menear un poquinho así, pero nunca meter un utensilio, sempre moito cuidado porque é moi perigoso, eh? Por qué? Porque Porque eu sube- teño visto porque- metelo así, Sí, pero podes cortar a cocción do caramelo. Mira, Ajá, ves? a Podes ver. cortar a cocción do caramelo. Unha vez que se oscurece, moito tino con el, porque ahora mismo estará a uns 80-90 graus, pero Que o caramelo ima. chega a 130-140 graus, eso é moita temperatura, vale? Entón, mira, xa temos aquí isto. Deixame apartar. Entón, Moi agora, ben. dámoslle así uns toquiños, por se quedou algo de Pinto. aire no interior. E agora, que é o que queremos? Que nos quede unha textura, como estamos afeitos a un flan, unha textura cremosiña por dentro, pero que nos quede unha costriña caramelada Ai, por que riba. rico. Entón, por eso, necesitamos que o Este forno este quentiño. quente. Abro, chei. Entón, vámonos meter, sí. A ver, recórdame tempo, porfa. Mira, vai, 200 graus, 200 40 graus. minutos. Vale, 40 E olvidámonos. minutiños. E aí queda. E olvidámonos. E mentres que facemos? Mira, mentres temos que estar sempre moi pendientes do azucre, porque o caramelo no momento en que empeza a dourar, xa é un xum. Pasa queimado e pasamos de dulce a amargo nun instante. Lémbrame proporción, sabes? Ou vai a ollo? No, son 200 de azúcar, un groliño de agua solo para humedecela, porque é máis doado, para mí é máis doado porque se vai caramelizando o azúcar dunha maneira máis regulera, o sea, máis regular, non regulera, máis regular. Vale. E despois temos entre 100 e 150 de nata, e vou botar un groliño pequeno se queremos máis claro ou máis oscuro o tofe. Vale? E temos un baño de María, por qué? Porque necesitamos que o tofe este frío para que teña espesor e nos quede máis... Bueno, pois pinta ben a cousa, Home, pinta moi ben. A receita pinta mira, ben. Mira como xa empeza, ves? Xa empeza. A ver, xa estamos casi no punto bola que lle chaman. Sabes cal é o punto bola? Non. Mira. Se leva un máster mira, aquí. Mira, metemos aí. Unha puntiña tal. Sí. Sopramos un pouco. E que fai unha boliña no Cando dedo. fai unha boliña A ver, no non dedo, sei se- no, pois ainda non fai. Ainda non fai. Ai, que pena, porque se enseñámoslo na casa. Isto a medida, mira, ahora estamos no punto hebra. Por qué? Porque mira como fai. Ves, vai Punto facer- hebra? Fai unha hebra. Ves? Ves como cando a refría fai unha hebra? Sí. E cando Vale. fai unha bola, que xa E está. agora, ao pasar un poquinho máis, cando pase un poquinho máis, movendo así os dedos, faríanos unha bola, pero falta un chisquiño aínda. Vale, que Punto cousa. hebra, punto bola. Anotámolo no, Vale, punto no hebra, noso punto hebra estará a uns diccionario de voltas co prato. Sí, a uns entre 105 e 110 graus e punto bola xa un poquinho máis. E despois xa empeza a oscurecer. Pois, con toda esta información que estou interiorizando... De outras cousas non sei nada, pero vou unha de merche. azúcar, veña. Vine comigo. Quieres tu huevo. Merchi, coméntame a xente do cronómetro que che quedan 5 minutos de forno, Ben, aproximadamente. ben, Creo perfecto. que podemos chegar a conseguirlo. Vimos ver como está. Botamos un olliño. Aí Se vai vai. abrir. Non sei se o vedes desde aí. Bueno, Vai está medrando, non se subindo, pode. Está Non se subindo. podrá abrir, Non, porque baixaría, non? Claro, vais a un momento e xa non volve a subir. Aí. Non abra a porta, que xa te estamos vendo a atención. No, que me chama moito a atención. Mira, E ahora- así como recordamos como facía a boa de Merchi. Sí. Bueno, sin maquinaria. Eu montei claras, Sen moitas claras a electricidade, man. Así a man, É moi ben claras. que sea de un plato de Nadal, porque ten que facer frío. Claro. Claro. Imos Entras en adiante. calor. Imos facer No, que o cesión. acompañamento desta sobremesa maravillosa. Claro. O único acompañamento cando era eu pequena era simplemente ese ron que se remexía e que despois prendía lume sobre a parte de arriba. Que estou quecendo aí, pero que non quero que evapore. O sea, estou quecendo un pouquiño para que sexa máis doado despois. Pero non porque quero senón que non- evapore, senón porque senón encende, non claro. prende. Claro, nin pega. Que acompañamento si se facía en Nadal? Pois turrón. Claro. Polvorón, que máis queres? Que máis? Pero como estamos agora nun día de calor e é necesario refrescar, Día unhas de fresas con Galicia. nata. Día de Galicia, verán, hai amorodos. Amorodos con nata. Mira, mañá Mira, como montei a faga esta nata aí. sobremesa coronades, vos, con calquera delas. Esto A ver. queres probar aí un poquinho de amorodos con nata? Home, sí. Non son moi de nata, teño que dicir. No? Montada. Por Eu qué? son máis de nata na cociña. Pero Na probo, comida. con amorodos como? Porque parece que o agre do amorodo quítame o doce da tal. Non lle botei moito azúcar, a ver, mira ver. ti. Pero dime ti. A ver, así. eu por a voltas co prato o que faga falta. Sufrindo. Poñemos aí un pouquiño Eu despois. xa non necesito o soufflé. Moi ben. Deixamos traer para Pero cá. digo eu,
Dime. Eu moi ben, pero hoxe non lle preguntei nada a Jaime. Que tal? Jaime, Que foi? que che gusta a ti máis? Eres máis de amorodos Sempre con me nata, de flan? A ver, o soufflé é que o ron tírame moito. Non vou mentir, Non sei por qué. pero sí. Sospeitaba. Entón, hoxe, ao contrario que o venres pasado, lembramos o minipunto é para Merchi. Sí. Moi ben. Grazas, Eso é malo, eso é Un malo, home que eso acaba mal. diplomático. E un aplauso para Jaime, por favor, o noso compañeiro, que él sempre dá a súa opinión. Voto de calidade para Merchi hoxe. A ver. E quedache algo, Merchi, ou xa estás? Nada, eu esperar que Quédache pasen os un. 12 minutos para plantarlle lume aí ao soufflé. Quedache un minuto. Un minuto solo. Eu teño que facer o... Ai, teño que pois botar vamos, aquí o... imos sacar a... A ver, arrimo máis Xulio. Xulio. Sí, vente para aquí. Pero ven rápido, Vente para aquí, que mira, esto xa Pero ven está... rápido, dime esta señora que está moi nerviosa. Espera. Mira para aí, Moi Vamos a- bien. Vamos a esperar que oscureza un poquinho máis e vámoslo cortar ca nata. Canata, Vale? moi ben. Vamos a deixar que oscureza. É que agora hai que estar sempre moi pendiente porque o caramelo non espera, Lembramos, isto só é azúcar e auga. Azucre e un chisquiño de agua para Pois merecer o dalle. azucre só. Home, bueno, Dalle, dalle. vámonos a facer un poquinho máis claro. Veña, mira, botamos un chorriño. Ves, enseguida xa se empeza Recende así a torrado. cristalizar, pero mira. Wow! Isto tamén fai escuma. Sí. Eu levo unha temporada que a espuma, mira, é fume. Mira, vamos a botar un poquinho máis. Ajá. Mira, ves? Ai, como sí, enseguida mira, xa se parece o licúa. caramelo de tofe. Claro, xa é un tofe. Que ben. Ahora, isto é azúcar, ves, que se cristalizou aí. Que se cristalizou. Entón, agora, co calor que temos aí, xa vamos a... Entón xa o isto temos. é remover ben hasta que espese se Eso, mesture todo. Xa está. Mira, isto xa está. Entón, agora o que facemos é... Un tofe caseiro, botámolo Como para aquí. quedades? E agora a refriar. Mover aquí a refriar. E iso para que é? Por que se Isto é re- para que nos arrefríe, é un baño frío para que nos arrefríe e podamos, para que non nos desfaga a torta, hombre. O flan, va. Moi ben. Vamos a sacar aí. Pois mira que ben, non vira. Mira que maravilla. Fantástico. E isto vale botar por riba, así. Isto vamos a utilizarlo para... Necesitamos un poquinho máis de nata. Ai, que que nos, rico. Se nos cortou. Pintón. Xa está recuperado, ves? Xa está. Aí o temos, temos aí o recuperado. temos. Tofe caseiro. Que vos parece na casa? Fíastelo Ahora vamos. algunha vez? Isto é moi rico, Moi rico para decorar, para botar Eu por non o riba. probara. Podo probar? Sí, pero ainda No, está pues quente, sí, pero mira. Se non probo, despois. No, proba así, a puntiña só. Me dar un garfo para probar. Sí, porque non teño culler. Pero é tofe. De caramelo, ca cremosidade Sabe da nata. totalmente. Claro. Tofe gañador. Esperemos. Moi bo, Esperemos. Fíxeno con toda esa mala intención. Que malo. Aí está soando o forno de Merchi. Acompañádeme. Aí vamos, xa está. Sí, mira que bonito, mira que bonito. Abre aí, Rocío. Abro. Ahora sempre vais un Atento, pouco, suflé en sempre vais, directo. hai que verlo en directo. Suflé en tempo real. Receita Abre, centenaria. Da boa. Boa, como recende mi madre. Bravo, aí o temos. Aí. Está Botamos super. E ahora que? o ron aí no medio. Botamos azúcar Mirade que polos está lados. facendo, Poñen unha cara no público, teñen os ollos como a pratos. E agora, Xuli, igual tes que Azúcar. axudarme, Ai, Dios mío, que xa baixaron a luz. Xa está, xa o tes. Veña, Aí, veña, e veña, agora? veña, que o temos, Hai que darlle así. Merchi, vamos, Merchi. É para que? Para que caiga o Veña, ron. Merchi, dalle. Vamos. Veña, que vai o ron por aí, dalle. Oye, tes que chutar máis. Faltalle ron. Eu creo que necesita máis enchoupamento. Máis alegría, Merchi, que hoxe son os fogos. Aí Aí xa está, xa o tes, xa o aí tes. está. Moi ben. Non sei se se ve na casa, pero está ardendo, Moi ben, impresionante, Presión, aí cando faz algo que... É a primeira vez que se fai un soufflé, creo, no Voltas co Prato. Día histórico no Voltas co Prato, E soufflé. agora a poñer xa. E agora a servir e a papar. Como se vai poñer Fifi? Quen fora Fifi? Ai. Veña, imos a deixar aquí preparando o empratado e imos con Fifi. Fifi, espérame, Fifi. Fifi. Que? Fifi, que Difícil, difícil. difícil. Fifi. Difícil non. Estaba vendo la de reollo e estaba. Para que a estas horas, aparte teño O corpo pide 12, o corpo pide festa. Mira. Tamén. Pintaza Que che teño. parece? Maravilloso, a causa vai ser decidir.
A papaleta complicada, Ti sabrás máis que se estás probando toda a tarde, Eu levo probar, eu aproveito mo que podo. Moi ben, Pero non se te vai tocar a ti. A ver, a xentiña de Caldas, que opina das receitas? Quero vou facer unha enquisa. Que levante a man quen pense que vai gañar Xulio co fran patissier, un flan parisino. Quen vota por Xulio? Bueno, temos aí bastante. E quen pensa que vai gañar Merche o suflé da súa boa? Ai, nemá. Veña, Temos a dátelle. cousa bastante dividida, Está a cousa... Pois como estará, Fifi? Vente comigo, que soa o forno de Xulio. Imos ao forno. Ten boa pinta, ten. Ostras, te vai estar. Imos a Xulio, que lle soa... Vamos. Queremos un flan parisino. Non vamos ao forno. Non. No. Veña. No, sabes por que non vamos ao forno? Porque o forno tiña o quente. Estáse facendo, vale. Tiña o quente de verdad. Entón, Veña, isto magia. quero que se vexa como queda Moi ben. un tachán, non? Hombre, por lo La menos. chanjai, Doradito. E por dentro, esperemos que cremosiño vamos a dar aquí, Está porque frío. este está frío xa. Sí. Por eso dixen que traía Moi unha pequena ben. trampa. Bueno, Entón, isto lembramos que é un Claro, porque flan... despois necesitamos entre 2 e 4 horas unha de feito para que arrefríe, vale? A neveira, sí. en neveira, Na non? neveira, sí. Vale. Recordamos que é un flan que vai dentro de masa follada. De masa follada, sí, señora. Nunca visto Nunca visto. neste Nunca programa. viste? E queda, a verdade que ten o aspecto dunha torta de Moi queixo, resultón, sí. pero ben vistedes que non é Que non é torta. tal. Non é tal, vamos a arriscar a... Vamos a ver se nos vai complicar agora. No, a mí gustame complicarme, xa sabes. Tensión, Cando tensión. pensas que nada pode salir mal, Para que lle cando pensas que nada pode salir mal, chego eu Fifi, que como e digo, das a pois sí. cañotas para que che arre. charreos. Ai, bueno. Oxe, Aí vai, no, aí vai. Aí está. Aí Sí, vai. home, sí, que todos Aí saben. está. Ben, parecía, pero no. Entón agora vamos cortar, Oh, E temos aí xa o tofe e xa temos aí un preparado. poquinho de por Dios, tofe. por Si, Dios. puxero porque non está frío de todo, e quédanos, ves? Oh, Mira qué que rico. pintaza, que parece un flan. Vámonos. Se a xente tiña medo de que non fora moi doce, No. metemos o Claro, tofe. no. Ten razón, Rocío, que sí que botamos de menos sempre un flan o caramelo. Pero neste caso, pues, non temos caramelo, pero temos o tofe, xa está. Muy bien, Pois, Aí un está. aplauso. Muy bueno, Un buenísimo. aplauso para Xulio Mato. Vámonos volver á súa Flan casiña. patissier con tofe. Aí Moi ben, imos con Merchi. ben, vamos Imos con Merchi, mira Merchi o que fixo aí. bueno. Receitas con tradición. Suflé unha pasada, Coscos amorodos, tamén para acompañar, o Claro, para que suflé sea da boa. fresquiño, o soufflé da boa, ese poquinho de ron por riba. Merecerá, Este está bien. Este sale do forno, claro. merecerá un aplauso, Fifi. Pues sí. Outro aplauso para Merchi. Bueno, Fifi non pode máis. No. Fifi ten que A probar. verdade que teño fame. Eu digo que faz moi ben. Tira para aí para diante. Aí, cociñeiros, por favor. Xa sabedes na casa, se as vosas galiñas están poñedoras agora no verán, aquí temos unhas receitas fantásticas para darlle saída e, ademais, para quedar fenomenal no día grande de Galicia, no día do Apóstolo. Ides facendo. Cando queiras, comeza a probar e nós quedamos agardando a nosa chamada. Aí está. Hola. Hola. Fanny, que tal, Fanny de Moaña? Moi ben, moi ben. Mira, ti tes ovos na casa? Home, claro que temos ovos. Home, claro. Home, se tes galiñas, e mira, que fas con eles? Pois o que están a facer eles. Que me dis? Temos hombre, facemos flan, que nos encanta. Claro. Pois tens que vir un día, Fanny, Vaya. que a polo menos receita. a probar ese. Estás convidada. De momento, imos ver se gañas 50 euros, vale? Atenta, imos subir a pregunta, compañeiros. Aí está, atenta, Cal destas sobremesas non está feita con ovo, non, Non, A. Flan de ovo. B. Filloas. De ovo. C. Arroz con leite. Arroz con leite, non? Estás segura? Ai, eu creo que sí. Merchi está segura. Imos resolver. Moi ben. Sí, ben. Moi ben, Fanny. A Maravilloso. cousa estaba difícil. Un bicazo. Moitas gracias. 50 euriños que se van para Moaña. Moitas gracias, un abrazo. Gracias por vernos. Chao. Boa Igualmente, finde. Chao, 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 chao. Bueno, Fifi, aí vamos. Aí vamos.
Vamos allá. Chegou o momento, lembramos, esta noite son os fogos do Apóstolo, e para celebralo, Fifi, acabas de tomar dúas super sobremesas. Quen gaña hoxe, Fifi? Dificilísimo, dificilísimo, dificilísimo. Pero bueno, voume quedar con Xulio. Xulio Mato gaña hoxe. Esa é unha sorpresa para mí, eh? Xentiña, lembrade, esta noite, os fogos da Televisión de Galicia. Quedade a velos, se non podedes ir ao Obradoiro, xa sabedes que tedes na nosa casa. Desfrutade moitísimo da fin de semana, coidado nas estradas e vémonos o luns. Viva